Ben, estamos aquí para debater, para reflexionar e para formular alternativas a esa Unión Europea, a esa mega estructura político e institucional a que estamos encadenados, non? Esa Unión Europea a que nos encadenou naturalmente o Estado español sin por certos preguntarnos nunca si queríamos ou non, non? Estamos aquí para facer unha reflexión crítica frente a ese europapanatismo acrítico e dominante que hoxe, efectivamente, o asulaga todo, non? Ese europapanatismo que, ante a evidencia de que as políticas da Unión Europea son claramente lesivas para as clases populares de toda Europa, non somente para as galegas, recurren a aquelo de, ante esa evidencia, máis Europa. Verdad que hai que botarlle valor para seguir insistindo en máis troika, en máis Europa. Crítica, polo tanto, e reflexión dende Galiza, e a mellor maneira de facelo é facendo contas, botando contas sobre se a Galiza nos vai mellor ou peor dende que estamos en esa Unión Europea. Reflexión crítica tamén sin medo o que dirán, porque dirán aqueles que defenden o actual status quo. Falando de medo, ese medo que inoculan na sociedade para mantela paralizada e resignada. Ou senón que aquelo que constantemente nos din, ai, é que se non estivéramos no euro, que pasaría? Ai, se non estivéramos na Unión Europea, que pasaríamos? En vez de tanto ai que, ai Dios mío, en vez de tanto de eso que nos expliquen as ventaxas que se derivan para nós de estar en esa mega estructura ao servizo do gran capital. Ademais, tamén as vemos constantemente por aí adianta que lo de, bueno, as cousas non nos van moi ben, pero a cambio nos dan fondos europeos. Tócame Roque. Fondos europeos, é como aquel que lle quitan o traballo e lle din, quitar, quito o traballo, pero douche 420 euros a fin de mes. Francamente, non hai por onde collelo, non hai por onde collelo. E, dende logo, hoxe non teño nin tempo, nin a miña función largar sobre todo o que penso sobre esta Unión Europea, pero permitídeme que diga algunhas cousas. Facer reflexión dende Galiza é imprescindible, porque na Galiza padecemos as consecuencias da política xeral da Unión Europea, claro que sí, da política económica e social, é tamén unha doble consecuencia da política dirixida a liquidar todos e cada un dos nosos sectores productivos que poidan ser competitivos cos da Unión ou sectores que poidan eles intercambiar como moeda de cambio. E en ese doble padecimento xa sei que participa entusiásticamente o Estado español. E digo Estado e non goberno, o Estado español. Esa troika que ordea roubar os salarios aos traballadores e traballadoras para cebar a banca. Orde que cumple Rajoy como alumno aventaxado. E ante a que hai que rebelarse ou non. Hai que rebelarse ou non. Pois saberá que rebelarse, como ten feito, por certo, o alcalde de Pontevedra, pagando os salarios aos traballadores e traballadoras. Sentan o Concello de Pontevedra no banquiño por pagar os salarios, e quen tiña que estar no banquiño é Durão Barroso, é Rajoy, é Feijóo ou a señora Lagarde. Esos son os que tiñan que estar no banquiño. A Unión Europea, claro que é unha superestructura político e institucional ao servizo do gran capital. Por eso non hai cohesión social, non hai cohesión territorial. Aumenta a desigualdade entre ricos e pobres, entre centro e periferia.
E como lle dixen a miña amiga Monse, que efectivamente me advertira se me pasaba de tempo como é habitual en min, e me acaba de advertir, me trago todo o que tiña pensado decir para decirvos o seguinte: con Relaxing Cup of Café con Leite ou sin Relaxing Cup of Café con Leite, porque está cerrada a cafetería, aproveitemos a xornada de hoxe para independizarnos do pensamento único. Independicémonos do pensamento único e a partir de aí seremos imparables. Nada máis, moitas gracias, bons días e boa xornada.